Veremos agora como facer un retoque de imaxe de tamaños e como exportar con Macromedia Fireworks. O primeiro que debemos escoller é a foto que queremos modificar. Iríamos a archivo e abrimos. Abriríamos a foto que nos interese. Por exemplo, dentro da carpeta que teñamos unha foto calquera. Abrimos esta imaxe. Ben, o que queremos facer con esta imaxe é modificar o seu tamaño para convertila na barra de título dun blog. Entón, imaginemos que ten que ter un ancho determinado de 720 píxeles por 200 ou 240 de alto. O primeiro que faremos será modificar ese tamaño de imaxe. Como faríamos? Indo a modificar, lienzo e tamaño de la imaxe. Que tamaño escolleríamos? En principio, restringimos as proporcións. A resolución para a web sería de 72 píxeles, non é para impresión, que serían 150 ou 300. E as dimensións teñen que ser en píxeles. Nos queremos escoller, se queremos escoller toda a foto, desde o principio ao fin, escolleríamos automáticamente o ancho que queremos. Entón, aí temos a nosa foto, facemos un pouco de zoom, e vemos a nosa foto co novo tamaño, 720 por 540. O que debemos facer agora? O que debemos facer é escoller a parte que nos interesa. Hai varias maneiras de facelo. Unha sería modificar lienzo, tamaño do lienzo, e recortar a parte de arriba. Se estamos na flecha do medio, recortaríamos para arriba e por abaixo por igual. Se poño agora 340 píxeles, veremos o que nos sucede. Nos recorta automáticamente a metade de arriba e a metade de abaixo. Ben, como o que queremos facer é algo un poquinho diferente, iremos á ferramenta de mapa de bits, coa herramienta recuadro, e escolleremos a parte que nos interese. Pois desde aquí, por exemplo, escolleríamos unha parte así. Vedes que na barra de propiedades abaixo nos vai saindo a altura e a anchura. Son 720 píxeles o que queremos por 240, imaginemos. Recortaríamos esa imaxe. Ben, imos poñer a orixe en 0. E agora copiaríamos, imos facer un archivo novo para non mesturar con este e pegaríamos a imaxe. Archivo novo, aceptamos e pegamos a imaxe. Como nos queda un pouco desaxustada, poríamos a orixe en 0 e nos quedaría exactamente igual. Que sucede? Temos, en 0. Que sucede? Que temos un píxel de menos de ancho e 2 píxeles de máis de alto. Bueno, pois modificamos o tamaño do lienzo poñendo 720 e 240. E xa teríamos a nosa imaxe creada para poder despois insertar un texto que poderíamos facer aquí directamente coas ferramentas de vector, escollendo o tipo de letra, escollendo o tamaño de letra e a cor. Ben, por exemplo, podría quedar unha cousa tal que así, ou se queremos melloralo, podemos copiar, pegar e co segundo deles cambiar a cor para esta. E esa sería a nosa imaxe, que só temos que exportar. Para exportar, nos fixamos que estea como JPG, facendo clic no lienzo vemos o tipo JPG, podría ser GIF se un dibuixo, e exportamos. Archivo, exportar, e guardamos onde nos interese. No noso caso, imos guardar nos nosos documentos e na carpeta informática, TIC. Vamos a chamar título blog. E xa estaría feita a nosa actividade.